Moi bo día, miña querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe vou vos aprender a facer un dos postres máis simples, pero máis ricos do mundo mundial. O flan caseiro de ovos caseiros. Pero antes de nada, vamos mirar que nos deixaron as galiñas. Eu vou-vos a contar un secreto sobre as galiñas. Eu só quería 3 ou 4. O que pasa é que isto das galiñas é un empezar e non acabar, porque pois chegas a un sitio e ves un color dunha galiña que non estás e telo que traer. E entón, pois, así estou. 16, É a pata, 17, é o jalo, 18. é unha quiquiriquiña chocando. Que queres? Como teño moitas que son noviñas, poñen oviños moi chiquitíns, pero acabo de coller un ovo. Onde está? Espera. Que é super pequeniño, non sei de cal delas, penso que é desta. Este ovo é teu. Que tal, señor nano? Bueno, o dito, temos ovos, vamos facer o flan. Imos alá ca receta das que posiblemente sexa a máis fácil de facer, pero que tamén podes cometer tantos errores que che pode salir fatal e frustraste porque non che salgan e dis, pois eu non sei facer isto. Vas a ver que simple, que sencillo e que fácil vai a ser. De feito, as maneiras de facelo mal tamén vou a intentar dicirchas para que o corrijas. Vamos alá. O flan de ovo faise no forno, ou tamén nunha tarteira, quero dicir. O que hai que facelo é ao baño María, porque é demasiado líquido, non leva nada de fariña que o lige, entón necesita como un calor extra para que o cuaje. Ou, coidado, que tamén se pode facer sin facelo ao baño María, pero ten que ser a unha temperatura moito máis suave e moito máis tempo de cociñado. Cousa que non recomendo, porque ainda así este vai a botar unha hora no forno, pois baño María. Eu teño este molde desde non sei, pero bueno, desde que vim para esta casa. Debe facer 30 anos ou así que o teño. Pero vale de cristal que sea apto para o forno, ou de un metal que vos usedes, ou de silicona, ou do que queirades. O molde é o de menos. O importante é que lle hai que botar caramelo, para que o flan, como que o caramelo no molde do flan vai a facer un efecto parecido a cando facemos, por exemplo, un biscoito e temos que enfariñar e engrasar o fondo para que non se nos pegue o bizcocho ao molde. Pois o caramelo vai a facer ese efecto, como de unha especie de chisme que non apega despois o flan e o podas desmoldar ben. Isto faise rapidísimamente. O primeiro que hai que facer é facer o caramelo. Eu fago o caramelo con azucre na casa, é que é facilísimo. Bueno, dalle un sabor espectacular ao flan, porque parte do caramelo tamén como que penetren dentro do flan. Pódelo facer de dúas formas, sempre a fuego lento. O caramelo non podemos apurar, porque colle unha temperatura altísima e cando ti pensas que xa casi está feito, de repente queimaseche. E o caramelo queimado é amargo, horrible, cambia de sabor. É igual que os allos. Os allos, se os faz a fuego lento, teñen ese saboriño que nos gusta tanto para salteados e así, pero tan pronto como se pasa un chisquiño e se queima, xa non vale, tira con el. O caramelo pasa exactamente igual. Entón, poñemos a sartén no lume, en frío, e botámoslle azúcar. Canto? Non che vou a saber dicir. É unha cuestión de gustos, o sea, o caramelo, poderías facer o flan sin caramelo? Tamén o poderías facer, o sea, este é como se fora para que non se apegue e para darlle un sabor un pouquiño como máis dulce, non? Como que é máis típico, pero canto, depende da túa flanera. Eu vou facer 1 litro de leite, cunha duxia de ovos, e botolle sempre a ollo.
canto máis lle botes, máis che vai a ocupar na flanera. E xa a miña flanera vai a chegar o líquido, o sea, o composto total do flan vai a chegar aquí arriba de todo, canto máis caramelo lle bote aquí, máis me vai a ocupar, e despois ao mellor non me colle todo o flan. Se lle bota solo 100 gramos de azúcar oura na sartén, está ben, pero se lle queres botar 300, tamén está ben. O sea, que isto vai a ser unha cuestión de justo teu, nada máis. Outra cuestión. Ao caramelo caseiro bótaselle agua ou non se lle bota agua? Vouche a contar un secreto, dá exactamente igual. A agua vaise a evaporar, porque isto ten que chegar a unha temperatura extrema para empezar a desfacerse, e a agua vaise a evaporar totalmente. Se non lle botas agua, tens que ter como moito máis cuidado de que non se che queime, tens que estar pendiente, e sempre con un lume moi baixiño e pouquiño a pouco. Se lle botas agua, tens como un maior control da cocción do azucre e vaise a desfacer como máis uniformemente, porque se ti o botas así en seco, posiblemente, dependendo da túa sartén e do lume que lle poñas, podes empezar a desfacer un pouquiño máis polos bordes e ao medio aínda non lle chegou o calor. Entón, como que se pode empezar a queimar por algún sitio. E a agua o que fai é axudar a que o azúcar se disolva como máis uniformemente, despois a agua evapórase e marcha, e o teu caramelo queda como máis uniforme. A hora de irse facendo o caramelo, quero dicir que se fai por todo como igual. Así que, botarlle agua ou non botarlle agua é unha cuestión do que ti queiras facer. Non lle vai a cambiar para nada o sabor, nin o aroma, nin o color, nin o nada. Eu boto ya porque así podo empezar a facer xa o flan e non teño que estar tan pendiente. Canta agua? Pois non sei tamén, unha chichiña, un pouquiño para que o azúcar que botes se humedezca un pouco ca agua, ca cantidad de agua, pero non que quede flotando o azúcar. Non queremos facer sopa, porque senón tarda máis en evaporar. Queremos que o azúcar que botamos na sartén estea un pouquiño húmedo para que se reparta uniformemente tanto o calor como a disolución do azucre. É verdad que sempre tes a opción de usar este tipo de caramelos comerciales que xa están preparados, pero é que é moi fácil facelo. E para un flan de ovo, eu recomendoche que o fagas. Siguiente cuestión. Hai xente que di que isto se remese, que non se remese, que dá igual. O sea, se lle tes así unha pouquiña agua, o que vai a facer a agua en canto se empece a quentar é xa distribuílo totalmente por toda a sartén. Que non é necesario remexelo, non é necesario. Que che apetece porque paréceche que se empezou a cristalizar e queres remexelo un pouco? Remexo. Que vai a pasar? Que se che vai a pegar á cuchara. Non luches contra eso, o sea, vais a pegar á cuchara, ese que queda aí pegado, con metelo en un vaso de agua despois, disuélvese solo. Non tens que matarte viva a despois fregar a cuchara porque che quedou o caramelo pegado. Calquera caramelo pegado a calquera superficie, compoñelo en agua, en 10 minutos disuélvese totalmente el solo, porque é azucre. En contacto ca agua, disuélvese, sea cal sea o seu estado, sea en estado así ou sea en estado caramelo, vaise desfacer. Como vedes, hai un pequeno montonsiño aí no medio, pero en canto empece a chegar o calor, el solo se vai a distribuir polo fondo de toda a sartén. Sin máis misterio tampouco, quero dicir, xa está, isto deixámolo. E vamos a falar dos ingredientes. Os ovos, é verdad que eu teño os da casa, porque eu teño galiñas da casa, pero non teñen por que ser ovos da casa. A miña medida son 12 ovos por 1 litro de leite, pero tamén poden ser 9, 10, 11, 14, bueno, 14 igual che queda un flan moi duro, demasiado consistente, pero quero dicir que tampouco é tan necesario precisar canto pesa cada ovo para ti saber cantos ovos lle botares ao teu flan, non? É algo que vas a ir decidindo a medida que vayas facendo máis flans. Eu aconsello che facer un flan cada semana, por exemplo, para ir collendo o teu puntiño de sabor e de preferencia do teu gusto ou dos da túa casa, non? Eu agora mesmo teño galiñiñas, como vos dixen antes, moi noviñas, e son uns ovos bastante pequenos. Así que o meu flan de 1 litro de leite pode ben con 12 ovos ou con 13.
pero tamén lle podes botar 9 ou 10 se son ovos que xa son, pois, non sei, de tamaño máis normal, de tamaño ovo de jaliña. Eu non sei, pero con todo isto queríamos dicir que hai cociñeiros e cociñeiras que din os postres teñen que ser medidos exactamente, tampouco non ten por que ser así, que che miden os gramos dun ovo, non sei, os gramos dun ovo poden ser, non sei, 20 gramos ou 30 ou 17 ou dá igual. Ti fas un flan, fas unha prueba e logo despois vas mirando como che gusta de máis pa aquí ou máis pa lá. E xa está, tampouco hai que complicarse tanto. Leite, eu collo leite sin lactosa porque eu non podo tomar lactosa, pero se podedes tomar leite, canto máis bo sexa o leite, máis rico vai a salir o flan. Con isto quero dicir, collede un leite sin desnatar e sin desaquelar e sin cousas añadidas, canto máis fresquiño sexa o leite, máis cremoso, máis rico vos vai a salir o flan. Si estades a dieta, pois intentade non comer un croissant pola mañá ou unhas galletas, eu que sei, e non lle quitedes sabor ao flan, porque dadevos conta que só non leva 3 ingredientes e o leite e os ovos son os principales. Se lle quitamos calidad a eso, se lle quitamos calidad ao flan, entón o leite canto máis fresquiño, máis millor. Vale de vaca, vale de ovella, de cabuxa, de cabra, do que queirades, pero poder ser canto máis fresco millor e enteiro millor tamén. Se decidides botarlle agua, agora mesmo o caramelo está empezando a ter tanta temperatura que a agua xa se está evaporando e fai como esas burbujas que é a agua intentando evaporarse e salindo fora do caramelo. Vai a empezar como a cristalizar o azúcar na parte de arriba das burbujas e van a quedar como as burbujas con forma de cristales de azucre. Iso é normal, pero pola evaporación da agua. Non fai falta facerlle nada, non movades moito a sartén, porque senón vades a facer que o caramelo se pegue por donde non chega ben o calor. Entón, o que buscamos é mantelo quietiño, aí, canto máis quietiño mellor, e controlar que a temperatura estea ben repartida por todo, que estea fervendo exactamente igual por todo, hasta que empece a coller color miel. Ese é o punto exacto no que tes que retiralo do lume, pero non só eso, telo que retirar do lume e xa botalo no molde, porque o calor residual de unha sartén ou dun caso ou donde fagas ti o caramelo, o calor residual pode pasar de ter un caramelo precioso, perfecto, riquísimo, a ter un caramelo queimado. O color que ten que ter o caramelo é un color miel ou un pouquiño máis, pero non moito máis, porque senón xa sabe a queimado. A seguinte cuestión de un flan é con burbujas ou sin burbujas. O sea, para min, con burbujas non está ben feito, porque perde cremosidade, perde como sabor. Eso de facer o flan que che sala con burbujas é porque o batestes demasiado, porque lle incorporastes moito aire, porque lle destes unha cocción con un calor que non era o axeitado, que é unha cuestión de gustos, si, estéticamente, mira, este tiña 2 yemas, que bonitiño é. Bueno, pois a cuestión das burbujas non é só estética. Para min un flan, pero é unha cuestión de gustos. Un flan ben feito é un flan que podes cortar e non ten apenas burbuja ninguna, porque se mantén como o sabor moito máis na boca, é como máis intenso, sabe moito máis rico, é moito máis cremoso, cociñase como máis uniformemente, e eu vou vos enseñar a facelo, por suposto, sin burbujas. Pero tamén vos vou a dar as claves pa que hai que facer para que sala un flan con burbujas. Por si vos presta facelo con burbujas, eu que sei, tamén hai xente por aí que prefiere que a tortilla leve cebola. E hai que querer a todo mundo. Agora hai que botar azúcar. Canto azúcar? Eu sempre calculo así, unha cucharadiña de azúcar por cada ovo, que a ti che parece moitísimo. Colles unha cuchara máis pequena ou botaslle a cuchara máis rasa, que che parece pouco dulce. Pois botaslle, despois de botarlle unha cucharada por cada ovo, botaslle un pouco máis. O azúcar non vai a facer o flan. O que vai a facer cuajar o flan é o leite cos ovos. O azúcar é un aditivo que lle botamos, un endulzante que lle botamos para que nos sepa a postre, que nos sepa mellor. Pero eu calculo así, 12 cucharadas de azúcar.
este ajuste del consumidor. Que lle podes botar outros endulzantes como líquidos ou endulzantes que non sean de azúcar? Tamén podes. Podeslle botar azúcar moreno? Tamén podes, o sea, podeslle botar o endulzante que a ti che pareza, calquera. O que nunca falta nos meus postres, pero isto é o meu gusto, é sal, porque o sal é o sabor dos sabores. Que lle botes un pouco sal ao flan non vai a facer que o flan estea salado, pero vai a intensificar o sabor. Canto, así, unha pisquiña, eu que sei. Eu non hai postre que faja que non lle bote azúcar ou sal. Dalle como máis sabor, non? Agora veñen os aromatizantes. Ti podes lle botar algún aroma ou non botarlle, se queres flan de ovos simple, é así, sin botarlle máis. Pero podeslle botar, pois non sei, vainilla, cardamomo, un pouco de cacao, de anís, de jerez, de un viño dulce, podelo aromatizar co que queiras. Ou unha cucharada, por exemplo, de café soluble, tamén o podes botar aquí. Ou non botarlle nada. Eu voulle botar vainilla, canta así, mira. E xa está. Porque é tamén unha cuestión de gusto, non ten nada que ver ca receta. O flan ben feito vai a salir ben feito polos ovos, e polo leite e pola cocción. Pero o aroma é totalmente ao teu gusto, así que bótalle o que queiras e canto ti queiras. Neste punto xa temos o carameliño listo, mirade que doradiño está perfecto xa para botar no molde. Con moitísima precaución, sin nenos e nenas na cociña, e poñendo o molde se é de cristal sobre algo que non estea en contacto con algo tan frío, porque senón pode non romper, que é moito cambio de temperatura. Entón, botamos o caramelo. E como vos dixen, este caramelo que queda pegado aquí á sartén, con botarlle agua, non agora que está moi quente, claro, senón vas a bombar a sartén, pero deixámolo quedar así aí, cando estea frío, simplemente enchemos a sartén de agua e xa está, xa quedaría limpo, el solo. E esta cuchara, que tamén quedou aquí co caramelo petrificada en un cacharro con agua, en uns minutos límpase sola. Non hai que estar aí a rascar co cuchillo, porque ademais non vas a ser capaz de quitalo de todo, vas a rallar todo, vas a matar. En agua, disólvese solo, o azúcar disólvese en agua. Con moitísimo cuidado, moitísimo, porque esta queimadura é moi importante, xa vos aviso. Vamos repartindo o caramelo polas beiras do molde para que nos vaya como o caramelo apejándose ás beiradas do molde e así nos faga o efecto ese de evitar que o flan despois se nos peje e que non se nos desmolde ben, non? Entón, vámoslo subindo, o caramelo vai a ir quedando pejado, a medida que vai enfriando vas dando outra volta, e isto é simplemente para que o caramelo vai quedando pejado ás paredes do molde en solo, pero xa aviso, cuidado, moito cuidado, porque como che toque na piel, é unha queimadura demasiado grave, o sea, moito cuidado co caramelo. E o que queda agora é bater os ovos, o sea, é ovo con azúcar e vainilla. Vou non facer en tempo directo, teño aquí o outro teléfono, estou aquí gravando co outro, e vou non facer sin cortar, para que vexades que é o que hai que facer realmente, porque non hai que bater. Eu non lle quero meter aire aos ovos. Se ti quixeras un flan que tivese burbujas, poderías batelo máis rápido, pero o único que vou facer é mezclar hasta que se disuelva o azúcar cos ovos. É tan simple como así. Nin siquiera bater, solo é remexelos un pouco. Xa casi está, o sea, para que vexades que en tempo real non leva nin un minuto, porque o azúcar cando se vai mezclando co ovo xa vai como disolvendo mellor a clara e a yema e quédanos digamos, a pasta base para facer xa o flan.
xa está. Se isto batéramos con unha máquina, as burbujas serían moitísimas, pero deste xeito, non sei con que teléfono vou enseñar agora, vou enseñar con este, estade atentas. As burbujas son mínimas, o sea, está como nada. Isto en canto lle boto leite, estas burbujas xa casi desaparecen. Entón, aí está o primeiro dos clips para que o flan che quede máis cremoso, o sea, máis denso, sin burbujas ningunhas. De paso, a sartén se enfriouse e lle vou botar a aguinha. Collemos o noso leite, ten que ser a temperatura ambiente, non queremos nin choques térmicos, nin de que estea moi frío, nin fai falta tampouco quentar o leite, con que estea a temperatura ambiente tamén xa lle chega. Entón, agora botámoslle o leite, sin xianxa ningunha. Como non batemos moitos ovos, xa podedes ver que quedaron por aquí cachiños de clara, pero iso de yema tamén, si non é que estea alá moi ben batido. Pero isto agora solucionámoslo colando e listo. Simplemente colador e botar a mezcla, sin nada máis. Vedes, quedan aquí pegados no colador os cachiños de clara e de yema que non se desfixaron ben. E agora un truco. Eu, a miña flanera, pois poñoa en esta empanadeira alta, ten que ser polo menos a mitad de alto que o que eu cacharro co flan. Claro, ainda me quedou un pouquiño que parece que non colle todo, pero sempre me colle todo. Que pasa? Que se eu encho hasta o borde de todo a flanera, para levala para ali, para metela no forno, vai-me a caer un pouquiño de flan dentro da agua, e a agua vai a ser un pouco desastre. Entón, non acabo de enchelo aínda de todo. Meto no meu cacharriño, donde o vou a poñer ao baño María, e desta maneira podo transportalo como con máis facilidade, porque se acabo de botarlle todo isto que aínda me queda, vai a quedar hasta o borde de todo, e ao movelo pois cairíame. Así que este é como un pequeno truco de transporte seguro. Exactamente o mesmo vou facer co baño María, o sea, a agua para lle botar ao molde non a boto antes de metelo no forno, porque senón transportar todo isto a un escaso metro que teño o forno, igual me cae xa todo que se me mezcla. Entonces, primeiro meto así tal cual no forno e despois xa no forno botolle agua e acabolle de botar o pouco flan preparado que me queda. E despois xa non ten pérdida, xa non vai para ningún lado. Seguinte truco, eu a agua, o meu flan, xa lle boto templadiña, xa lle boto quentiña, así que abro o calentador e collo agua quente. E mentras xa vou metendo o flan no forno. Eu boto agua quente. Ollo, se ti lla queres botar frío, que tamén o poderías facer, ten coidado de que o caramelo do molde, se é de cristal, xa estea frío, porque senón o choque térmico podeche facer romper a flanera. Quedache aquí un pequeno desastre. O sea, se a flanera ten o caramelo aínda moi quente, a agua que estea tamén moi quente, para evitar choques térmicos. E a agua ten que chegar polo menos á mitad do que é o total da flanera, para que se cociñe ben, parejo, como dirían en algúns sitios. Agora acabamos de colar a mezcla que nos quedaba. Hasta el borde. Con coidadiño para dentro. O calor ten que ser moderado. Eu no meu forno poñolle a 180 e poñolle 1 hora, calor arriba e abaixo, e o flan poño como na parte do medio, non? Para que lle chegue o calor como por todo uniforme. Pero isto vai a variar moitísimo según que fornos. O meu, por exemplo, non ten ventilador, non é deses modernos pirolí, bueno, sabedes, non é nin digital siquera. Entón, é algo que tens que ir mirando pouquinho a pouco no teu forno, na túa casa. O terceiro flan, se eres unha persona expertísima en facer flan, asegúrocho, pero tens que facer un flan cada semana, para non olvidarte de como fixeste o anterior.
sabes, e ir collendo os teus pequenos trucos para ti. Pero eu vou che dar os que eu penso que son os principales a ter en conta. Mira, primeiro, o forno non pode estar quente de antemano. O sea, ti tens que meter o flan en un forno frío ou templadiño, podelo meter tamén en templadiño. Pero que pasa? Se o metes xa en un forno quente, a parte de arriba do flan, que está máis en contacto co aire, e ainda encima que non ten baño María, vais a chamuscar, queimase, queda feo castaño demasiado queimado. Entón, o meu recomendatorio iba a dicir, que non sei se existe esa palabra, penso que non, o sea, a miña recomendación é que o metas en un forno frío. A temperatura suele ser entre 150 ou 140, incluso en algúns fornos, ou 130. O sea, quero dicir, máis baixo que moi alto. Puñeríache como tope o 180 que poño eu. Eu poño a 180, pero, bueno, é o meu forno. E ao mellor, pois, non ten a temperatura tan ben indicada como tería, por exemplo, un forno digital. Un forno digital, ao mellor, mide a temperatura con un termómetro. O meu pois é analógico, como a min, é como a dona, é halógeno. Entón, pois, eso, eu poño a 180, unha hora, arriba e abaixo, e vai non mirando no teu forno como vai salindo. A maneira de saber se un flan está cociñado non é pinchando como se fora un bizcocho. Eu xa lle teño a táctica cosida porque é que teño feito moitos cando traballei en hostelería. Teño feito moitos flans, o sea, flans diariamente. Era o postre estrella de todos os bares nos que traballei en restaurantes. Flan da casa é flan da casa. Entonces, a miña táctica é xa vendo, non? Cando estás moi acostumbrado, mirando, distir xa está ou xa non está. Pero despois eu teño outra táctica que é tocarlle así co dedo, cando xa está cociñado, ou vai a estar xa cociñado, ves o que xa ten ese doradiño guai, bonito, tócolle co dedo, e a súa maneira de facer a ondulación a parte de arriba xa me indica se está cociñado ou non. Se eu lle toco así co dedo e ondula moito, igual ainda lle faltan 2 minutiños máis, pero se a ondulación é mínima, que non apenas cede, é que xa está cuajado. Entón, é algo que tens que ir mirando, pero bueno, xa che digo que un flan destas dimensións de 1 litro con 10, 12 ovos, así a esta temperatura que che digo, menos dunha hora non hai nada que cociñar. Agora xa che digo que, bueno, dependendo do teu forno, tamén poden ser ao mellor 45 ou 50 minutos ou un pouco máis de 60 minutos. Pode chegar a 65 ou a 70, dependendo do teu forno, do teu molde, que o molde tamén influye, do baño María, de tantas cousas. Agora xa quedan nas túas mans. E quero saber como che saleu. O sea, ti valo a facer e quero saber como che saleu. Que tipo de molde usaste. Contame en comentarios despois. Esperamos unha hora. Tiqui, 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 tiqui. A todo isto que non sei se sabes que teño outro vídeo aquí no meu canal de YouTube de como se fan pirulís e piruletas con caramelo feito na casa, que era o que facían meus abuelos, que meus abuelos eran carameleiros. O sea, a súa profesión era ser carameleiros. Meu abuelo e a miña abuela facían pirulís e piruletas. Así que, se queres ver como se fan pirulís e piruletas, depois vas mirar o vídeo, que ademais falo da miña familia, de meus abuelos, e vaiche gustar ese vídeo. E o que vos dixía da cuchara, que estaba toda pegada, fijadevos, xa está totalmente limpa, en uns minutos, e o caramelo xa está todo aquí na agua, así que, incluso, che vou a dicir, esta agüiña, agora, é agua con azúcar, esta valeche, pois, para facer unha infusión, se sueles facer infusións, vaiche a saber a caramelo, non a agua con azúcar, senón a agua con caramelo, o sea que isto pódelo tomar, incluso. Isto xa está listo e acaba de pitar, unha hora xusto. Vou vos enseñar o que lle fago eu así a miña prueba do dedo, que ao mellor a vos tamén vos vale, non sei. Vamos a esperar que o vapor, eso. A miña prueba é esta, ves? Ofrece resistencia, pero non circulan as ondas. Entón está cociñado perfectamente. Oh, que bonito está!
Non se pode deixar en dentro do forno porque o calor residual do forno pode o seguir cosendo máis e pode se nos pasar de cocción. Tampouco se pode deixar en dentro da agua do baño María porque esa agua tamén ten moito calor, entón vai non a seguir como cociñando. O mellor é quitalo. Ollo, non se pode poñer encima de unha encimera que está moi fría, nin encima de un cacharro que estea frío. Entón é o que fago, en riba da empanadeira mesma do forno, poñolle un trapiño para que non haga choque térmico porque calquera cousa que poñas recién sacada do forno encima de algo moi frío pode estalar polo cambio de temperatura. Entón, con un trapiño, sempre tendo esa precaución, collemos con cuidado e pousámolo así aí. O malo é que non se pode comer en quente, agora hai no que deixar enfriar. Estou mirando que parece super pequeniño, pero é unha cuestión de perspectiva. Vou a enseñar máis cerca, Dios mío, que é un flan para dar de comer a toda a aldea. Que recordovos que é 1 litro de leite e unha duxia de ovos. É como unha tortilla grandísima, pero bueno, en perspectiva parecía que estaba super pequeno. Hai no que deixar enfriar así a temperatura ambiente hasta que non estea xa quente e despois metelo na nevera polo menos unhas horas para que enfríe ben antes de desmoldalo. Así que agora aí se queda a arrufiar. Eu fago sempre en esta flanera. Non os fago, quero dicir, individuales, non? Eso é máis, pois, non sei, para un restaurante ou así. A min é máis cómodo facelo aquí. Normalmente non o desmoldo, non o saco do molde, simplemente a cucharadas pois vamos collendo cada un pois o que lle apeteza comer. Porque se o desmoldas en contacto co aire vai oxídase máis rápido, sécase, en contacto con tanto aire na nevera tamén pode coller olores, non sei, pois de peixe, de carne ou de algunha comida ou así. Entón, eu deixo quedar dentro do molde, sempre cando sea para consumir, pois a demanda. Pero se é para poñer de postre, pois sí que o saco do molde. Entón, hasta mañán non podo desmoldar, porque en quente desbarrúfase. Así que ou deixamos aquí ou esperamos a mañán. Vamos a esperar a mañán e se eso xa vos lo desmoldo. Vamos a desmoldalo xa. E que cousa bonita. Como a dona. Normalmente os flans hai que pasar como un cuchilliño como para separalo dos bordes. É verdad que este é máis complicado, porque é en forma de margarita é casi imposible pasarlle ben o cuchillo por todos os lados, sin rompelo. Entón, ás veces non me rompe tan ben. Vamos a ver como me rompe os. O importante é separarlle como a parte de arriba, porque é a que máis pegada está ao molde, non? Despois, na parte de abaixo, o caramelo xa fixo o seu traballo. Se deixas o flan 2 ou 3 días na mesma flanera, ese flan que queda aí abaixo... Caramelo, quería dicir caramelo. Ese caramelo que queda aí abaixo. Vaise descompoñendo pouquiño a pouco a medida que vas consumindo o flan. Pero claro, ao desmoldalo ao día seguinte non lle dou tempo e aí aínda queda caramelo. Se o quixeras lavar, recorda, botándolle agua, lávase completamente el solo. Este é a miña maravilla de flan. E agora vamos a cortar un cachiño para vos enseñar como quedou. Boa consistencia, boa cremosidade, abanea como ten que abanear un flan. E agora vamos a probar. Mira, que cousa rica. O flan é un tipo deses postres que non son capaz de parar de comer. Me gusta moitísimo. E se está así frío, é refrescante, cremosiño. Maravilloso me saleu.
E vou quedar aquí a seguir probando, vai a ser que non me quede sin probar ben. E mentras ti, se che gustou este vídeo, compárteo con esas persoas que pensan que non saben facer flan, que é facilísimo, que vai a salir super ben. E dalle ao like a este vídeo. Espero os teus comentarios cos teus trucos de como faz ti o teu flan, porque ao mellor aínda, eu que sei, sempre se pode aprender algo se me dis cousas que faz ti. E nada máis, miña querida xentiña, espero que vos gustase moito este vídeo desta receta de flan casero, tan típico, tan noso e tan simple. Vémonos para o próximo vídeo. Coidádevos moito, portádevos ben, e sede moi felices, e alimentádevos ben.